Ben, pois, bo día a todos e todas. Imos facer a presentación do número 17 da revista Nova Ardentía que edita a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar. Estamos en riba do palco casi todas as persoas que formamos o Consello. Manolo Sendón tamén, pero non quere subir, Lara, que está facendo fotos, e Elena, que está en París estes días. O resto dos que vedes son os responsables, desde hai algúns anos, de que Culturmar teña un barco de papel, un escaparate, onde se intenta plasmar toda a riqueza de perspectivas, traballos, obxectivos, achegas de todos e cada un dos colectivos que traballan formando parte de Culturmar e aínda de moitas outras entidades, persoas que sin estar formando parte da Federación contribúen á salvagarda deste tesouro, deste patrimonio que é a cultura marítima e fluvial do noso país e de tantos outros países como podedes comprobar neste pabillón onde temos representantes de Chile, de Portugal, de Euskal Herria e da Bretaña e de tantos outros lugares de Europa que comparten por nós pois este afán, este desexo de que este legado patrimonial, material e inmaterial que ven na noite dos tempos e que forma parte da nosa historia e da nosa identidade non se perda, se conserve, se divulgue, se coñeza, se valore e se convirta nunha nova fonte de prazer, de recreo e tamén de riqueza. Entón, presento-vos a Paco Fernández Rey, a Iván Batista, a Rosa Fernández Otero, a Antón Mascaco e un servidor que son Emilio Pinsoa, que desde a desaparición do noso ben querido Luís Rey, que foi o creador e primeiro patrón desta nave de papel, pois me toca o papel un pouco a min a hora de coordinar este equipo humano extraordinario e este equipo, diría eu, técnico, científico, humanístico extraordinario, ¿verdad? Que lle dá a esta revista pois este valor que todos ou casi todas as persoas que lle caen na man pois valoran e recoñecen, ¿no? Vou darlle nada máis que a palabra a Iván, que despois falarei vos eu do contido da revista. Vou dar a Iván porque Iván, a día de hoxe, é unha das poucas persoas que forman parte da tripulación da revista desde o comezo, desde a súa botadura, desde o seu botabaixo, con Luís Rey. A revista xa anda polos seus 20 e tantos anos de travesía. Ao principio facíase unha revista do encontro, non tiña nome, era unha revista para roubar encontro, pero Culturmar, a Federación no momento dado, decidiu crear unha revista que non tuvese, diríamos, tanta dependencia da celebración do encontro e que pudese navegar ao seu aire, ao seu leito. E, bon, desde o número 1 ao número 17 non faltou nunca a súa cita como colaboradora. Ela exerceu durante moito tempo como directora do Museo de Esposende e agora que está reformada, quer decir xubilada, mudar non mudou, non se reformou que non se tiña que facer boa, xa era boa de antes, vai seguir botándonos a súa experta man e quería hoxe dedicarlle este tempiño, darlle a palabra porque fixo o esforzo de vir exprofeso desde Portugal para compartir este ano. Não imagino o privilégio que é estar aqui, porque eu estou com uma doença e tenho estado afastada disto tudo. E fazerem a honra de insistirem para que eu viesse, de facto, é muito gratificante de mim. Lembrar uma coisa, é que esta revista, que começou com a Ardentía, agora Nova Ardentía, em Portugal significa arda, que é um momento específico do cair da noite e do nascer do dia, em que o peixe dentro da água faz aquela viragem e fica a ver, brilha, como fosse um peixe de prata. E é um indicador de sempre que há aquelas ardentias ou ardências da água, que chega de ardências, vê-se os peixes, não havia sonar, como há bocado se falou, não havia instrumentos que ajudassem
era a capacidade humana de observar o mar, os peixes dentro d'água, as aves fora d'água no céu. Tudo isto ajudava a perceber na Argentina uma das melhores alturas de fazer a pesca. No princípio, no fim da noite e no princípio do dia. A Argentina é uma referência como revista com um aspecto científico, cada vez mais científico, uma revista de caráter académico, que é reconhecida em Portugal, a única, tirando o Museu Marítimo de Ilha. Não há, para já ainda, revistas com esta cadência. Há outro museu que vai fazer brevemente também um trabalho com este rigor, muito inspirado na experiência da Nova Argentina também. É um privilégio fazer parte deste grupo no fundo, de dinossauros, porque levar à frente um navio de papel, um barco de papel, não é fácil em nada, em nenhum sítio do mundo, e muito menos da Europa, onde a cultura, por defeito, é de parede pobre. A revista tem cada vez mais qualidade, mais páginas, mais tamanho, mais responsabilidade de criar alguma coisa que não é efêmero, porque de facto o papel é efêmero. Dura pouco tempo, dura o tempo que o papel conseguir durar, se não for estimado, afastado da luz do sol, da luz direta, afastado da umidade, afastado do manuseamento errado. O papel é uma coisa muito frágil, mas também ao mesmo tempo é uma coisa que tem o poder de comunicar. Sempre, está na prateleira, é só pegar ele, enquanto que no computador é quem tem, é quem quer, é quem sabe, é diferente. Portanto, é uma demonstração de amor ao património, neste caso o património marítimo, que a revista tem conseguido manter e até convencer outros que não ligam tanto a isto e passaram a ligar, passaram a ter também na revista Nova Argentina uma forma de trazer o património a casa de cada pessoa, o que não é fácil. E a Argentina, tendo essa capacidade de cada vez fazer uma revista maior, uma revista com mais assuntos dentro dela, uma revista com mais valor, é de facto um privilégio, quanto a mim, fazer parte também deste grupo de navegantes neste navio. É um privilégio, vou ficar por aqui, que eu gosto de falar, mas aquilo está contado. Obrigada. Ben, pois neste anaquiño que fica de tempo para esta presentación, vou intentar presentarvos o contido deste número, que é un pouco especial, como comentaba Ivón, porque ten casi o duplo de tamaño do habitual. Porque este número saíu tan macizo, tan grosso? Porque a ocasión ben o me decía. O título da revista é De Ribeira a Ribeira. Os barcos andan de ribeira a ribeira, pero a propia historia deste movimento cultural tamén está no momento de volver a recalar no porto que serviu de inicio da travesía. Hai agora 32 anos un grupo moi reducido de asociacións, algúns din 5, outros din 6, non moitos máis colectivos, e un grupo moi reducido de embarcacións, unhas poucas dornas e pouco máis, xuntamos aquí neste porto de Ribeira e puxeron a andar a idea dun encontro bianual de cultura marítima de embarcacións tradicionais de Galicia. Estamos agora como as árbores cando medran pechando o primeiro círculo de crecemento. Eses 32 anos entre esa cita do ano 93 e esta cita do 2025. E a primeira misión que se marcou o Consello de Redacción ao diseñar este número é que lle tiñamos que dar de algún xeito solemnidade, verdade, a este encontro, porque non é un encontro máis nese sentido. Estamos mirando pola popa, estamos vendo a travesía que nos trouxo ata aquí, eses 5 ou 6 colectivos iniciais con esa media dúcia de barquiños e o que é hoxe o encontro, os centos de tripulantes, as dúcias e dúcias de embarcacións de variadísimas tipoloxías, de variadísimos tamaños, de variadísimas rías e portos do noso país. E temos, para iso, tivemos a idea de convidar a todas e cada unha das persoas que durante eses 32 anos tiveron a responsabilidade, pero tamén o privilexio de exercer a presidencia da Federación, convidalas
a evocar mediante un cuestionario a súa pasaxe por esa responsabilidade, os momentos millores, os momentos peores, os proxectos que tuveron suceso e que culminaron e os proxectos que ficaron a medio facer ou non se puderon levar a cabo, e con esas 7 voces de Dionisio Pereira, de Xavier Trepa, de Xaquín Exilio, de Fernando Piñeiro, de Manuel Sendón e de Pepe Sacao, con esas 7 voces reconstruir, deixar sentado para o futuro, para as xeracións que veñen detrás e traballan no Culturmal, un relato en primeira persoa de toda esta enorme travesía, de todo este enorme esforzo cheo de ilusión e cheo de contrariedades tamén, que houve que ir vencendo para chegarnos ata aquí. E completarnos ese repaso con esas 7 persoas presidentes da Federación con algunhas outras voces cualificadas. A de Ivón, ese irmão doado que anda por aí, que chegou a ser de vicepresidente da propia Federación e foi o responsable de que désemos o salto a incluir o aspecto fluvial na propia Federación. Eles os dous fan un traballo na revista que repasa o contributo do activismo das embarcacións tradicionais no norte de Portugal á historia da nosa federación, que sempre foi Federación Galega pola Cultura Marítima, pero realmente, podíamos dicir, foi máis ben Galaeca, da Galaeca romana, verdade? Porque o norte de Portugal e a Galiza estuveron sempre, diríamos, interconectados, irmandados e seguimos a navegar xuntos nesta aventura, non? E ainda botamos man de outra memoria cualificada que aparece na revista mediante o formato de entrevista, que é a de Nino Lema, unha persoa que desde o seu posto de funcionario da Consellería de Pesca, da Consellería do Mar, de distintos organismos da Administración Autonómica Galega, estuvo sempre ao noso lado para axudar en todo canto el puder na tarefa de recuperar embarcación, recuperar patrimonio, levar o coñecimento do traballo da Federación a todos os foros. Hoxe temos amigos de Chile presentes no noso encontro, compartindo con nós na revista Atoparedes que Lino foi unha das primeiras persoas que desde a Administración Autonómica Galega viaxou a Chile, a zona de Punta Arenas, de Chiloé, para establecer ese primeiro contacto que nos trouxe hoxe a ter esta delegación aquí presente, non? Despois, a revista ten as seccións fixas, diríamos, desde hai anos, desde hai bastantes números, que intentan tocar todos os paus do que é o movimento cultural marítimo e fluvial, verdade? Historias de vida, de naufraxios, de traballos, de travesías, historias que remontan a épocas moi remotas do noso pasado, outras que teñen máis que ver co presente inmediato, co pasado inmediato, historias que neste caso quixemos tamén que tuvesen a súa perspectiva polémica, de debate, de cuestións candentes que afectan ao medio mariño, ao medio fluvial, á propia terra, e que de alguna maneira nos obrigan a tomar posición, verdade? Que facemos coa eólica mariña? É un beneficio ou ten problemas para as xentes que viven da pesca, do marisqueo e do traballo no mar? Que facemos ou que perspectiva adoptamos diante da acuicultura? Seguimos condenando a por artificial, por contaminante, por peor que a pesca, diríamos, tradicional ou a pesca industrial, ou integramos o cultivo do peixe dentro dunha estrategia global onde a pesca e o cultivo de piscifactoría sirvan de elementos que se axuden mutuamente na tarefa de alimentar a unha poboación mundial que se incrementa sin parar? Ou como abordamos o problema do furtivismo? Toda persoa que extrae do mar recursos de maneira ilegal ou paralegal ou sin os papéis en regra está cometendo un delito imperdoável ou pode haber situacións sociais, familiares, do contexto dunha vila determinada, de desemprego ou de outro tipo de problemas sociais que expliquen
o furtivismo e que axudan a encontrar solucións creativas para reconducir esa actividade fora da lei a contextos onde teña, diríamos, acolillo, onde teña integración, onde teña maneiras de non causar, diríamos, un mal ao conxunto da sociedade, particularmente ás outras persoas que se dedican legalmente a ese mester. Son asuntos, como vedes, polémicos, seguramente darían para moitas mesas redondas, para moitos debates. E nós o que quixemos neste número foi colocarlos en riba da mesa e suscitar reflexión e debate. E despois temos un traballo precioso de Carmen Rida, que tamén está por aí, que nos fala das cantiguiñas, do cancioneiro popular galego que fala do mar, pero desde a perspectiva das xentes e aldeas do interior de Galiza, non das mariñeiras, senón das de terra adentro. E temos outro traballo que está asinado polos irmáns Eduardo e Manolo Parada do Prado, que nos levan na man dunha estirpe mariñeira do Grove dos Xón, da estirpe do Xón, a través de historia desa familia, dos distintos barcos nos que andaron e armaron, das distintas pesquerías as que andaron, coas distintas técnicas, coas distintas redes, coas distintas nasas, memoria viva dun porto tan importante para a nosa pesca como o Grove. E temos o traballo de Grisel, que tamén está ali, que nos recorda nun novo episodio dunha serie que ven entregando na revista desde hai varios números, da chamada Guerra da Sardiña, a guerra entre os xeiteiros e os da Xávega, a guerra polo control dos recursos explotados de maneira racional, casi diríamos por intuición e sabiduría de dúcias de xeracións, e o afán extractivista, o afán esquilmador, o afán de ganancia a toda custa que se introduciu na pesca nas nosas rías da man os de moitos armadores que viñan con mentalidade extractiva, capitalista, de beneficio rápido, sin pensar que o recurso podía esgotarse, que o recurso podía porse en perigo. Un episodio máis glosado na nosa revista sobre esa épica que ten que ver tamén cunha novela dun noso grande escritor, Méndez Ferrín, que lle deu a parte para facer unha viaxe por esa novela, Antonios Inocentes, onde aparece este conflito na Ría da Lousa e a través do vocabulario que emprega Ferrín na novela, Paco fai unha viaxe en todo ese mundo. E poderia seguir contándolos, destripándolos o índice, vou deixar sin inventar seguramente a alguna persoa, pero todos os traballos da revista están entregados polos seus autores e autoras de maneira totalmente gratuita, desinteresada. Todas as persoas que facemos a revista facémola tamén por amor á cultura, non cobramos por este traballo, non pensamos cobrar por este traballo, facémolo de mil amores e o resultado é sempre esa satisfacción que nos dá cando nos atopamos ou no encontro, ou nas presentacións ou en calquera outra actividade de Culturmar, a xente que se achega a nós para dicir que boa revista, que magnífica revista, que bonita esta entrevista, que bonito este traballo. Esa satisfacción é o que nos recompensa e o que nos paga. E xa para pechar e dar de paso aos amigos de Chile que vos van falar dunha das moitas facetas que veñen a despregaros neste encontro diante de nós, xa falaron de carpintería de Ribeira, xa falaron da pesca nesta latitude, non sei que lles toca agora, pero ha de ser interesante como todas as demais. Vou dar a palabra para pechar a Gruñete, a Cho, a integrante máis nova en tempo de permanencia no Consello de Redacción e seguramente unha das persoas chamadas a coller o relevo destes carcamáns que vamos xa tendo servicios prestados máis que suficientes, diría outro. Entón, dou a palabra a Rosa Fernández Otero, que é docente, unha persoa vinculada ao mundo universitario da investigación, vinculada ao mundo da oceanografía e da transmisión do saber científico relacionado cos mares do mundo e que nos aportou ao chegar á revista un elemento que parece que non ten importancia, pero os que nacemos na era pre-internántica imos aprendendo que é fundamental estar nese mundo.
ela e o seu compañeiro Xurxo foron responsables de que a nosa revista, ademais de editarse en papel, teña o seu recantiño no espazo web. Podedes buscarla por Google ou por outro buscador en novardentía.gal, e aí tedes ao vosso dispor para descarga gratuita todos os números anteriores da nosa revista. Este é o 17, pois os 16 anteriores de Nova Ardentía e de Ardentía aí están a vosa disposición para consulta e para descarga. Dou a palabra a ela para que poña fin a este acto de presentación e moitas gracias pola vosa atención. Simplemente bueno, pues insistir en algunas de las mensajes que se accedieron y aparte de decir que por la miña banda desde logo é unha honra moi grande e un placer moi grande ter este espazo, formar parte deste equipo, colaborar no que poida nos contidos e tamén con Xurxo que anda por ali coa web. O importante deste esforzo é facilitar o acceso a toda esta información, porque en realidade cando un vai mirando cara atrás en todo o contido que está na revista, realmente é cando dan a consciencia da ingente cantidade de información sobre tantas cousas que están tan pegadas ao noso patrimonio e a nosa cultura do mar, non? Eu recentemente, bueno, pues, tomei como deber ler cada un dos números que se publicaron da revista e tomar nota deste contido, tratar de resumir, de facer alguna estatística acerca da cantidade de persoas que teñen colaborado, de como foron medrando a extensión non só da revista, sino tamén a extensión media dos artigos, e iso, bueno, pois dá bastantes indicios de que hai moitísimo feito e moitísimo ainda tamén por facer, non? Temas que son como pozos en fundo, empeza a rascar e veña, e saen cousas, e iso é moi ilusionante cando un se mete en algún tema e atopa que ten que poñer o límite porque o número de páxinas é limitado, non se pode vender indefinidamente. Pois tamén queda esa cousa de, bueno, aquí hai traballo por facer para cantos queiran, pero tamén na web ten ese espazo para encontrar, digamos, as indicacións acerca de como poñervos en contacto con nós, como formular as vosas colaboracións, que agradecemos internamente, e anda que podan poñer nun momento dado algo máis difícil o proceso de seleccionar, sempre que teñamos que facer unha escolla, pois é moi bo e sempre vamos a escoller pois todo o mellor que teñamos entre todo o que recibimos, que é, dende logo, pois é moi gratificante e polo xeral moi bo. Así que ben, non me vou a estender máis, porque Emilio xa contou moi ben a revista e o que contén, e simplemente animarvos a continuar e a facer esa viaxe que nos reporta cada número da Ardentía, que nos permite navegar polos mares de aquí e polos mares do mundo en realidade. Moitas gracias. Para que pueda el patrimonio de la revista, los cantos que hay de la información, las cifras, las camisetas, por cierto, hai 20 anos a revista tiña 60 e tantas páxinas, valía 9 euros. Esta ten 170 páxinas e vale 10 euros. Non imos poder manter esos prezos durante moito tempo. Así que aproveitar agora que está barata.